Que bo está todo. Sí, pero pásame a cinceiro. Buenos días. Que vos apetece? Un café ou outro cigarro? Que se xo son café. Vale, Para mí un coleo. vale. Como vedes, nos 90 o tabaco estaba en todas partes. Bares, colexios, avións, ata nos hospitais e centros médicos. Fumábase con bebés no colo. Fumar era o normal. Aquí non podedes fumar. Por que? Porque é a lei, ou fora ou nada. Pois yo non le vexo futuro a isto. É a lei. Es que fumar na rúa... A É a lei. xente deixará de fumar. Nos anos 2005 e 2010, España cambiou as regras. O fume sae dos espacios públicos e comenzamos a respirar aire limpo por primeira vez. Mira, este sabe a gominola de sandía e non bota fume, é vapor. Que guai, parece un xoguete e non cheira mal. Mozas, que la froita non significa que sexa san. Ten nicotina, metais e engánchate igual. Hoxe, o tabaco disfrázase de cores e sabores para parecer máis saudable. Misma trampa, distinto envoltorio. A nosa xeración non traga fume, e ti?